Creo que tiene que ponerse. Yo no sé si nos escuchan. Moi bo día a todos e a todas, benvidas e benvidos a esta sesión ordinaria do Pleno do Excelentísimo Concello da Coruña. Saudamos a todos os membros da corporación, personal municipal, funcionarios e funcionarias que nos acompañan, xornalistas asistentes na tribuna de invitados e a todos aqueles que nos siguen a través do streaming, tamén os concelleiros e concelleiras que se atopan seguindo a sesión telematicamente dende os seus domicilios. Moi bo día a todos. Comezamos este pleno ordinario cunha declaración institucional do Concello da Coruña en memoria das persoas falecidas polo COVID-19 en recoñecemento da cidadanía e dos profesionais que loitan contra o virus. Rematada esta declaración, o Pleno da Corporación gardará un minuto de silencio. A chegada do coronavirus ao Estado español e a súa rápida propagación provocou unha emerxencia sanitaria que fixo que o Consello de Ministros, o 14 de marzo de 2020, acordase decretar o estado de alarma en todo o territorio, estendéndose até a actualidade en diferentes prórrogas do Congreso dos Deputados. Desde entón, a vida de todos os cidadáns ten cambiado de forma drástica, pero, sen dúbida, o impacto máis grave desta emerxencia sanitaria son as persoas falecidas, máis de 26.000 en todo o Estado. As cifras encerran tras de sí historias tráxicas de profunda dor persoal, unha dor que ten sido máis desgarradora aínda nas circunstancias actuais por non ter podido despedir aos seus seres queridos desde a proximidade. Nunha situación de extrema dureza, a resposta da cidadanía foi exemplar. A responsabilidade e a solidariedade foron continuas, desde as doazóns de empresas e cidadáns ata o compromiso dos voluntarios que colaboran coas administracións en axudar a quen máis o necesita, pasando polos artistas que encheron as redes sociais de cultura para facer máis ameno o confinamento. Esta difícil situación nos puxo a proba a todos, pero especialmente aos sanitarios, que con enorme entrega estiveron en primeira liña loitando contra o virus. Son merecedores da admiración e o respecto de todos, e así llo demostramos a diario. E tamén debemos lembrar a dedicación dos profesionais que garantiron co seu traballo a prestación dos servizos esenciais,
como o persoal dos centros asistenciais, os traballadores da alimentación e o transporte, o persoal de limpeza e tantos outros, sen esquecer o recoñecemento aos axentes das forzas e corpos de seguridade do Estado por conseguir que todo transcurrise de xeito que a nosa seguridade estivese garantida e sempre dispostos a axudar en calquera circunstancia. Grazas a todos eles e a responsabilidade dos cidadáns está a conseguirse frear a expansión, pero aínda queda moito por facer, porque as consecuencias da pandemia prolongaránse no tempo. Debemos seguir traballando para garantir a saúde e tamén para mitigar as consecuencias sociais e económicas desta crise, que se comezan a sentir con intensidade. Contribuir desde as nosas posibilidades coa recuperación da economía máis próxima, da actividade dos nosos barrios, para colaborar así cos autónomos e emprendedores no mantemento dos postos de traballo, requerindo das administracións con competencias e recursos que fagan todo o esforzo para saír de forma xusta desta situación. Ven un período de dificultades, quedan meses duros por diante, mais a sociedade está a dar o mellor de si mesma ante os enormes retos que se avecinan. Por todo isto, o Pleno da Corporación Municipal da Coruña procede a aprobar a seguinte declaración institucional. Primeiro, o Concello da Coruña amosa as súas condolencias polas vítimas mortais provocadas polo COVID-19, sumándose a cantos recoñecementos e homenaxes se desenvolvan no seu recordo. Segundo, o Concello da Coruña se suma ao recoñecemento e gratitude de toda a sociedade ao labor do persoal sanitario pola súa profesionalidade e entrega ante a situación provocada pola pandemia do COVID-19. Ao mesmo tempo, facemos extensible o agradecemento a todos os traballadores e traballadoras dedicados aos coidados, aos servizos esenciais, á seguridade e á protección civil, que garantiron o funcionamento da cidade e o acompañamento aos máis vulnerables nunhas condicións especialmente difíciles. Terceiro, o Concello da Coruña fai extensivo o agradecemento á cidadanía pola súa colaboración coas medidas adoptadas para frear a pandemia e amplía o recoñecemento institucional ás empresas, entidades, asociacións e voluntarios pola súa encomiable aportación na loita contra a pandemia. Cuarto, o Concello da Coruña expresa o seu firme compromiso para reactivar económicamente a nosa cidade desde a cohesión social e a sustentabilidade ambiental, con especial énfase nos sectores máis afectados por esta crise, na convicción de contribuir como motor económico á recuperación económica de Galicia. Rematada esta declaración institucional, imos proceder a agardar un minuto de silencio. Moi ben, moitas grazas a todos. A continuación, pasaremos a ler as cifras oficiais de asasinatos machistas desde o pleno ordinario do 5 de marzo de 2020 ata o pleno do día de hoxe. Como saben, o 14 de setembro de 2015 aprobouse por unanimidade unha moción conxunta sobre a violencia de xénero e o interese común en avanzar na Coruña cara unha realidade sen violencias machistas. Dentro deses compromisos aprobados, se instaba ao Goberno local a iniciar cada pleno ordinario agardando tantos minutos de silencio como persoas fosen asasinadas polo machismo desde o anterior pleno. No total do ano 2020, ata a data deste pleno, as cifras oficiais de asasinatos ascenden a 20. Desde o pleno de marzo ata o pleno de maio, as mulleres asasinadas foron 6, que deixan 4 menores de 18 anos en situación de orfandade.
estando o último caso dunha muller de 48 anos de Corbera de Llobregat, en Barcelona, en investigación. 7 de marzo de 2020, Mónica Espinola, 37 anos, Villanueva, Castellón, deixa 2 fillos. 11 de marzo de 2020, Miren Uranga, 56 anos, Abanto, Ciervena, Vizcaya, Euskadi. 11 de marzo de 2020, Paola Méndez Uranga, filla da anterior, 23 anos, Abanto, Ciervana, Vizcaya. 19 de marzo de 2020, Karina Andrés, 35 anos, Almasora, Castellón, deixa 2 fillos menores. 4 de abril de 2020, Encarnación G.P., 78 anos, Las Palmas de Gran Canarias, Canarias. 13 de abril de 2020, víctima de nome e apelidos descoñecidos, de 55 anos, en Valladolid. Serán, por tanto, 6 os minutos de silencio que gardaremos a continuación.
Moitas grazas. Antes de comezar coa orde do día, aínda que xa fixemos unha declaración institucional desta corporación, eu, como alcaldesa, quería agradecer nesta primeira intervención varias cousas. A primeira, o comportamento exemplar da veciñanza da Coruña durante o confinamento. Somos unha sociedade madura, unha sociedade responsable, e así o amosamos durante momentos durísimos. Si recordan a última vez que nos vimos todos xuntos aquí, poucas horas despois a nosa vida se interrumpía para instalarnos nun aillamento, nun confinamento e nunha incertidume do que podería pasar. Días de moita preocupación, días de moita dor, días de moita responsabilidade nos que a cidadanía da Coruña estivo á altura. Eu sei tamén que o estarán nesta fase de desescalada, onde se fomos responsables no confinamento aínda temos que ser máis responsables no desconfinamento para non voltar a unha situación que ninguén quere. Agradecer tamén expresamente aos funcionarios e funcionarias municipais aos que estiveron presencialmente traballando arreo durante todos os días, tamén aqueles que o fixeron dende casa amosando unha profesionalidade que xa coñecíamos, pero que tivemos ocasión de comprobar nestes días, traballando moitas horas para que a máquina non parase, para que o Concello seguira funcionando e para que o Goberno puidera traballar. Ao Goberno municipal, grazas tamén por este traballo incesante, inxente durante todos estes días nos que todos os días parecían luns, non había descanso, fines de semana nin festivos. Agradezo moito o esforzo. Pero todas estas palabras veñen para rematar cun agradecemento concreto. E é que todo isto non tería sido posible sen todos vostedes. O comportamento da cidadanía, o traballo dos funcionarios e a labor do Goberno tería sido moi distinta de ter outros compañeiros de corporación. Así que eu quero agradecer expresamente ao Partido Popular, á Marea Atlántica, ao Bloque Nacionalista Galego e a Ciudadanos o seu traballo, a súa dedicación, a súa responsabilidade e o seu apoio nuns momentos tan complicados para calquer goberno. Fomos quen, a Corporación Municipal da Coruña ao completo, de deixar de lado durante unhas semanas as nosas lexítimas discrepancias políticas, que as temos, as nosas lexítimas discrepancias ideolóxicas, que as temos e que seguirán durante todos estes anos, para poñernos a traballar pola cidadanía, para dar exemplo de que en momentos de crise podemos estar unidos a pesar das diferenzas cando temos un obxectivo común. Neste caso era garantir a saúde de todos e de todas e traballar para que a cidade seguira adelante. O traballo do Goberno tería sido moi diferente de ter outro tipo de oposición. Nos tivemos e temos unha oposición leal, unha oposición con sentido institucional, unha oposición responsable e para min como alcaldesa é un orgullo presidir unha corporación onde están todos vostedes traballando. O é como alcaldesa e o é tamén como coruñesa. Estou segura de que se os cidadáns da Coruña puderan estar ao noso carón durante estas últimas 8 semanas, estarían todos orgullosos de ter votado a uns representantes públicos como os que temos aquí. Ás veces saímos nos telediarios por cousas agradables, outras veces saímos nos telediarios por actitudes máis irresponsables. O Gallá saíra a Coruña nos telediarios pola súa capacidade de traballar en común, pola súa capacidade de diálogo, pola altura política que teñen os seus representantes públicos, porque a verdadeira política sae en momentos difíciles. En este caso, nestas 8 semanas, viuse claramente que temos unha clase política envidiable, así que eu tamén estou orgullosa non só do comportamento dos coruñeses, senón de que eles tiveran uns representantes públicos como vostedes.
reitero o agradecemento como alcaldesa e tamén como persoa, especialmente aqueles que durante o confinamento viñan 2 ou 3 veces a semana a traballar con nos a este Pazo Municipal de María Pita. Así que moitas grazas a todos e a todas. Orde do día, asunto número 1. Asunto primeiro, acta, aprobación dos borradores das actas das seguintes sesións celebradas no 2020, ordinaria de 6 de febreiro, extraordinaria do 21 de febreiro, ordinaria do 5 de marzo, extraordinaria do 9 de marzo, extraordinaria do 13 de marzo, extraordinaria urxente do 13 de marzo. Ben, dispoñen xa dos borradores das actas, entendemos que quedan aprobadas, se ninguén ten ningunha matización ao respecto. Asunto número 2. Aprobación inicial do expediente modificativo 1/2020 de concesión do suplemento de crédito e modificación do anexo de investimentos do orzamento de 2020. Ben, terá a palabra para este asunto, en primeiro lugar, o voceiro do Grupo Municipal Socialista, señor Laje Tuñas. Despois haberá 2 turnos, o primeiro de 3 minutos e o segundo de 2 minutos. Adiante, señor Laje. Gracias, señora alcaldesa. Bo día a todas e a todos. Estamos diante do expediente modificativo número 1/2020 de concesión dun suplemento de crédito e modificación do anexo de investimentos do orzamento deste ano. Como ben saben, os suplementos de crédito son modificacións do orzamento de gastos mediante os que se incrementa o crédito para a realización dun gasto específico determinado que non pode demorarse ata o exercicio seguinte e para o que é insuficiente o crédito existente. O seu financiamento pode realizarse con cargo ao remanente líquido de tesourería, con novos ou maiores ingresos recadados sobre os totais previstos no orzamento corrente ou ben mediante anulacións ou baixas de créditos de gastos de outras aplicacións non comprometidos e cuxas dotacións se estimen reducibles en perturbación do respectivo servicio. No presente expediente, o financiamento prodúcese con cargo ao remanente líquido de tesourería xeral, que inclúe o importe do superávit e o remanente líquido para gastos con financiamento afectado. Trátase, non máis nin menos, de dotar un suplemento de crédito por importe de 11.682.629 euros con 44 céntimos destinado a suplementar a aplicación 30.151.60005 adquisición de terreos ante a insuficiencia orzamentaria para o abono de sentenzas firmes relativas á diferencia de valoración do proxecto expropiatorio para a execución do Plan Especial de Protección e Recuperación do Castro del Viña, fases 1 e 2. O financiamento dos 11.682.629,44 euros efectúase da seguinte maneira. 3.669.507,05 corresponden ao superávit do orzamento do 2019. 6.613.122,39 corresponden ao remanente líquido de tesourería para gastos xerais, isto é, co exceso do remanente sobre o superávit. E 1.400.000 euros con remanente líquido de tesourería para gastos con financiación afectada. Así consta nas listaxes incorporadas ao expediente. Dun lado temos que durante 2019 gañaron firmeza distintas sentencias relativas ás diferencias de valoración do proxecto expropiatorio para a execución e recuperación do Castro del Viña, fase 1 e fase 2. Importe de principal incrementado cos intereses devengados e o importe pendente de aboar coa previsión de intereses ascende a 11.682.629,44. Por outra banda, indicar que a financiación con remanente líquido de tesourería para gastos con financiación afectada procede do proxecto denominado Adquisición de Bens Patrimoniais Solana para posterior destino a uso público, 1.400.000 euros. Cabe recordar que a finais do ano 2019 se efectuou unha consulta despois de conversas, unha consulta formal despois de entablar conversas con o Ministerio de Facenda sobre a utilización do superávit orzamentario ao pago de sentenzas xudiciais non imputadas ao orzamento dese exercicio, informando a Secretaría Xeral de Estudios e Financiamento de Entidades Locais, Ministerio de Facenda, que a forma de proceder sería reflectila contablemente na conta 413 acreedores por obrigacións pendentes de imputar
a orzamento, de forma que unha vez liquidado o orzamento 2019 podía destinarse o superávit sempre que se cumpliran os requisitos da disposición adicional sexta da Lei Orgánica de Estabilidade Orzamentaria e Sustentabilidade Financiera, a atención das obrigacións contabilizadas nesa conta. Conforme o indicado na citada consulta, incorporáronse á conta 413 diversas sentenzas firmes pendentes de pago e que motivan a tramitación desta modificación orzamentaria. Doutro lado, cabe recordar que con ocasión do que se suscitou en sesións diferentes da Comisión Informativa de Economía e Facenda, a Intervención Municipal emiteu informe en data 4 de maio acerca do destino do superávit do ano 2019 no exercicio do 2020, ao amparo dos Reais Decretos Lei 8/2020 e 11/2020, concluindo, sen lugar a dúbida interpretativa, que resulta de aplicación, en primeiro lugar, o disposto no apartado 2.a da disposición adicional sexta da Lei de Estabilidade Orzamentaria, que obriga as corporacións locais a destinar, en primeiro lugar, o superávit en contabilidade nacional ou, se fose menor, o remanente de tesorería para gastos xerais, a atender as obrigas pendentes de aplicar o orzamento contabilizadas ao 31 de decembro do exercicio anterior na conta de acreedores por operacións pendentes de aplicar ao orzamento. Por outra banda, cabe recordar que a Lei 29/1998, reguladora da xurisdicción contenciosa administrativa, establece no seu artigo 103 o deber de cumprir e executar as sentenzas coas restantes consecuencias xurídicas previstas nese e outros preceptos. Así, debe unirse que o artigo 106 incrementa o principal das sentenzas cos intereses legais e articula, de ser necesario, a tramitación das modificacións orzamentarias necesarias para afrontar o pago dos seus importes. En definitiva, deber de cumprir as sentenzas coa determinación de que os actos ou disposicións que contraveñan ese mandato están afectadas por unha nulidade absoluta, sen mencionar as consecuencias que poden ocorrer en caso de non acatar o cumprimento das sentenzas firmes en trámite de execución forzosa. O proxecto de expediente de modificación foi aprobado primeiro pola Xunta de Goberno Local en sesión de 6 de maio e posteriormente pola Comisión Informativa do pasado luns. Neste caso, estamos diante, ni máis ni menos, dun feito que ten unha trascendencia en términos económicos para o Concello relevante, pero tamén poñer un punto final a un regueiro de discusións ao longo dos últimos anos, de moitos anos, diría eu. O expediente que traemos hoxe aquí é a mellor forma posible de facer fronte ao pago das expropiacións do Castro del Viña, pago ao que este Concello está obrigado por unha sentencia firme do 16 de maio do ano 2018, sentencia firme do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia. Obviamente, a este Goberno agradaríalle máis destinar estes fondos a outras actuacións e máis na actual situación, pero todos e todas saben que as sentenzas son de obrigado cumprimento e non creo que ninguén se posicione en contra do que está establecido pola Xustiza. Pero, gracias á xestión deste Goberno, conseguiuse atopar a solución menos lesiva para as arcas municipais, a única solución que non condiciona o orzamento para o 2020. Sen ela, este veríase seriamente comprometido, algo especialmente perigoso nos momentos actuais. E, como ben saben, todos e todas os membros da corporación, polo incumprimento do período de pago a provedores durante o pasado mandato, este Concello víase na obriga de destinar o superávit a amortizar débeda, cando realmente a débeda deste Concello non supón unha carga precisamente excesiva para as arcas públicas. Temos unha débeda razoable e, desde logo, víamonos sometidos polas propias disposicións legais a ter que facer unha amortización de débeda bancaria cando non era precisamente a prioridade. A forma de evitar esa amortización foi conseguir que o Ministerio de Facenda aceptase a inclusión da sentenza del Viña entre as obrigas a pagar con cargo o superávit do que xa temos falado. De non telo acadado, este Concello tería que adicar
cerca de 14 millóns de euros do capítulo de investimentos a pagar sentencias. E cabe recordar que o capítulo de investimentos xira neste orzamento 2020 ao redor dos 23 millóns de euros. Reduciríase así unha cantidade semellante de outros investimentos previstos para facer fronte ao establecido pola sentencia. Penso que con esta solución o que fixemos foi non estrangular o orzamento nin a capacidade inversora. A solución que traemos hoxe aquí permite facer fronte ao pago das expropiacións e, ao mesmo tempo, libera tamén fondos do remanente. Unha parte fundamental do Plan de Reactivación Económico e Social da Coruña, do cal espero que seamos capaces de concluir nas vindeiras semanas co acordo de toda a corporación. A urxencia por aboar agora as expropiacións del Viña non ven dada únicamente pola sentencia do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia. Derívase tamén do prezo dos intereses que se acumulan día a día mentras non se executa ese pago. Este Concello vese na obriga de perder 12.000 euros ao mes só polos xuros de demora establecidos. Adiar a solución aquí proposta só serviría para engrosar a factura final. E quero recordarlle a todos e a todos os membros da corporación que estamos a falar de que de 12 millóns de euros, 4 deles son de intereses. Estamos a falar de que 8 son do principal e 4 son de intereses. A maior parte dos 11,6 millóns que se destinarán ao pago das expropiacións procede do superávit e do remanente, como antes comentei, con 3,6 e 6,6 millóns respectivamente. A parte máis pequena, 1,4 millóns de euros, saen do cambio de destino dunha partida do ano 2017, que non foi executada para a compra da Solana. Non significa isto que este Goberno renuncie a nada, se hai posibilidade. Pero o Goberno entende que esa operación que non se concretou nos últimos 3 anos non se vai a levar a cabo a curto prazo. A curto prazo quere decir nos vindeiros 6 meses, xa que a Solana forma parte duns terreos portuarios moito máis amplos para os que se está a buscar a fórmula máis acaída cos que retornalos ao espacio urbano da cidade, fórmula que ningún goberno nos últimos 8 anos presentou e na que está a traballar o que hoxe preside a nosa alcaldesa. É dicir, temos que tamén ser capaces de facer unha avaliación no tempo e sin que isto supoña unha crítica, si é a constatación dunha realidade. Esta parte pequena que engrosa este modificativo de 1,4 millóns de euros non foi utilizada durante o ano 2017, 18 nin 19. Si se está a traballar nun ámbito moito máis amplo para buscar unha fórmula que permita resolver unha demanda que foi constatada e compartida por diferentes forzas políticas e sociais, entendemos que non será algo que se resolva en 6 meses. Pero sí é certo que con esta operación o que facilitamos é mobilizar recursos que están agora mesmo parados. Lamentablemente, como todos poden entender, nas actuales circunstancias sanitarias e económicas, neste país, na nosa cidade, hoxe hai outras urxencias que centran os esforzos das institucións. E, dende logo, entendíamos que a mobilización destes recursos era necesaria e era positiva. Mais pronto que tarde, agardemos que esa negociación para definir o futuro da fachada marítima poida retomarse e poida concluirse. En ese proceso, o Goberno local estará presente defendendo o espacio público e os intereses da cidade. Hoxe, o que nos toca como Goberno é traer a este pleno dar cumprimento a unhas sentencias que son firmes, posibilitar o seu pago e deixar de que supoñan unha carga económica para este Concello, porque despois de moitos anos supoñendo unha espada de Damocles e unha carga que pasou, repito, de 8 millóns de euros a que hoxe teñamos que pagar 12, creo que é o momento tamén da responsabilidade e de poñer punto final a unha situación que, desde logo, non é desexable para ninguén. Mirar cara adiante, dende logo, eu creo que é positivo, pero tamén sendo capaces de actuar con responsabilidade, non só pensando nos 3 anos que quedan dun mandato, senón sendo corresponsables co futuro da cidade. O futuro da cidade tamén depende do orzamento municipal e seguir engrosando
intereses ano a ano, pois desde logo non parece que tuvera sido unha boa solución. Aquí estamos para dar cumprimento e o que agardo é que todos os membros da corporación actúen con responsabilidade e sexamos capaces de sacar adiante esta modificación orzamentaria. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señor Lange. Polo Grupo de Ciudadanos, señora Martínez. Bueno, moi bons días a todos os presentes neste salón de plenos, ao que realmente emociona volver. Moitas grazas, moi bons días, aos membros, aos compañeros que están desde a casa e moi bons días tamén a todas as persoas que nos seguen a través de internet. Se me permiten, os meus primeiros minutos, as miñas primeiras palabras serán de condolencia, de lembranza ás máis de 27.000 víctimas, segundo Sanidade, 601 en Galicia, 163 na Coruña, que se leva cobrado este virus. Palabras de pésame ás familias que tiveron que pasar por perder aos seus seres queridos sen poder acompañalos e mesmo sen poder recibir consolo. Palabras de ánimo ás persoas que agora mesmo están tamén intentando superar o virus. Tamén palabras, por suposto, de recoñecemento e homenaxe aos que estes días elevamos a categoría de heroes aos traballadores esenciais e, sobre todo, permítanme aos traballadores da sanidade aquí na Coruña, gracias, afortunadamente, moi ben comandados polo seu equipo directivo. O Galla, sexamos capaces de manter esa consideración e non esquezamos o importante e fundamental da súa labor. Ninguén dos que estamos aquí podíamos imaginar o que estamos a vivir. Tocoulles a vostedes como goberno, tocounos a nós como parte da corporación lidiar cunha situación inédita que nin aos que máis saben, aos avós, lles podemos pedir consello porque nin eles mesmos recoñecen nada semellante. Por todo o que estamos pasando, quero facer tamén un recoñecemento ao noso goberno local, porque mentres o seu partido desfacía e desfai a golpe de improvisación este país, vostedes aquí puxéronse a traballar con coherencia en maior medida. Especial agradecemento, se me permiten, a señora Neira e o seu equipo prácticamente impecable. Sabemos que non chegan a todo, pero fixeron por chegar e alá onde non chegaban mandaban recado, dou fe delo. Foron días, horas, minutos, sin descanso, sin dormir, con todo o que iso conleva, constante preocupación e ocupación de todos para buscar a mellor solución ou, alo menos, unha solución. Ao señor Laje e ao equipo económico de todo o Concello tamén, aínda que votamos de menos máis axilidade, si é de ben recoñecer o esforzo que están a facer para que entre todos poidamos chegar a materializar ese plan de choque, ese plan de reactivación económica e social que tan necesario se presenta. E, por suposto, recoñecemento a esta oposición, grazas á alcaldesa polas súas palabras, porque eu tamén me sinto moi orgullosa do noso comportamento, de poder estar á altura das circunstancias, ao menos neste grupo sentímonos orgullosos de ser cidadáns desta Coruña, desta cidade que demostrou nestes días efectividade dando ou intentando dar respostas a cada problema que se presentaba. Nalgúns casos creo que estivemos lentos, pero certo é que ninguén estaba preparado para esta situación. E, se mo permitides, tamén quero facer un especial agradecemento ao señor Jorquera, porque algún roce sí que houbo e aí estaba sempre o señor Jorquera para calmar con coherencia e sempre con serenidade. E por último, agradezo tamén estendo o meu agradecemento aos traballadores do Concello que desde a casa demostraron a súa capacidade e axilidade, a pesares de que é evidente que este Concello necesita máis axilidade na digitalización, para iso teremos que meter máis recursos, e deixo a valoración do modificativo para a seguinte quenda. Moitas grazas, señora Martínez. Señor Jorquera. Ben, a señora Martínez acaba de chafarme o comezo da miña intervención. Polo tanto, en primeiro lugar, quero agradecer á alcaldesa as súas palabras, quero agradecer á señora Martínez tamén o que acaba de decir e quero adherirme ao resto da súa intervención inicial. Suscribo todo o que dixo e ia comezar dicindo, como é habitual, que quería comezar saudando os membros da corporación, a moitos dos cales non vía dende a declaración do estado de alarma. Saudos tamén o persoal do Concello, aos traballadores da prensa e o público que hoxe está seguindo o pleno a través de streaming. E inda que xa se dese leitura a unha declaración institucional, quero trasladar tamén dende aquí unha mensaxe de ánimo ao conxunto da sociedade e, por suposto, as nosas condolencias ás familias das vítimas desta pandemia. Ao conxunto da sociedade e a todos e a todas vostedes,
saúde, hoxe máis que nunca. Pese ás circunstancias que nos está tocando vivir, creo que é bo que o Concello retome o seu ritmo de funcionamento normal. A excepcionalidade da situación non debe de traducirse nunha excepcionalidade democrática. É bo que as institucións funcionen e intenten dar resposta ás necesidades dos cidadáns. Precisamente por iso, entrando xa en materia, gostaríanos que hoxe estivésemos aquí debatindo unha modificación dos orzamentos para dar resposta á situación social e económica provocada pola pandemia e que se usase o superávit e os remanentes con tal fin. Non pode ser primeiro por limitacións legais, por iso neste mesmo pleno imos debatir unha moción que insta a que se derroguen eses corsés e non pode ser porque no seu momento, antes do inicio da crise, optouse polo seu uso para o pago das obrigas derivadas de sentenzas judiciais e, en particular, as derivadas da sentenza que dá razón aos demandantes afectados polas expropiacións no entorno do Castro de Elviña. De ter sabido que hoxe estaríamos nesta situación, teríanos gustado que se arbitrase outra solución, negociar os prazos de pago cos demandantes, por poñer simplemente un exemplo. Sabemos das dificultades legais, sabemos da hipoteca que representan para o Concello estas obrigas por mor dos intereses que hai que pagar e sabemos que se están facendo esforzos para mobilizar recursos para activar un plan de choque contra esta crise, recurrindo tamén en parte ao uso de remanentes. Por iso, expreso o noso desexo de que en breve poidamos ser convocados a un pleno extraordinario para aprobar outra modificación de crédito. Esta, para que o plan de medidas sociais e económicas para facer fronte ás consecuencias da crise do coronavirus sexa unha realidade. Porque, de momento, señor concelleiro de Economía e Facenda, a propaganda vai por diante da realidade. A Coruña está chea de cartaces publicitarios do Concello anunciando unha serie de medidas, pero moitas desas medidas só son ideas, de momento non teñen concreción nin dotación orzamentaria. Mesmo esa campaña publicitaria fala dun plan de contratación de máis de 500 millóns de euros para facer fronte á crise do COVID-19, cando ese plan de contratación é simplemente un compendio de todos os contratos que está previsto licitar e adxudicar neste ano e nos anos vindeiros, todos eles previstos antes do inicio desta crise. Con todo isto, non quero ser agoreiro. Sei dos esforzos que todos estamos facendo, empezando por vostede, señor concelleiro de Economía e Facenda, para que ese plan de medidas sociais e económicas sexa unha realidade. Pero permítame esta chamada de atención, porque ante unha situación de emerxencia non hai que actuar con precipitación, pero sí con axilidade e decisión. Como xa me excedín do tempo de intervención, reservo para a segunda quenda explicitación do noso sentido de voto. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Jorquera. Pola Marea Atlántica, señor Martínez. Ben, membros da Corporación, persoal municipal, profesionais dos medios, veciñanza que nos segue hoxe exclusivamente a través do streaming, moi bo día a todos e a todas. Hoxe retomamos a actividade deste pleno despois de case 2 meses de paréntese forzosa. E querería eu tamén aproveitar esta primeira intervención para expresar en nome deste grupo municipal e da Marea Atlántica no seu conxunto o noso pesar por todas e cada unha das vidas que se cobrou até agora a pandemia do coronavirus e para enviar tamén todo o noso afecto e toda a nosa calor ás familias das persoas falecidas. Tamén queremos desexarlle unha pronta recuperación a quen está a pelexar agora mesmo nestes días contra o virus e enviarlle dende aquí todo o noso apoio e toda a nosa forza. E a quen sostivo e sostén esta batalla contra o virus en todas as frontes o noso sentido e profundo agradecemento. Traballadoras de axuda a domicilio, persoal dos servizos sociais, enfermeiras, forzas e corpos de seguridade e emerxencias, persoal sanitario e de coidados, traballadores e traballadoras dos sectores esenciais, grazas de corazón en nome da Marea Atlántica. Non hai balcóns abondos, merecedes, dende logo, moito máis ca un aplauso diario. E, finalmente, unha última mensaxe para os voluntarios e as voluntarias que se movilizaron a través do Concello e para todas esas persoas anónimas,
que dende os grupos de apoio mutuo están a salvar miles de vidas coas súas propias mans. Como cidadán estou agradecido e orgulloso, como representante público debo recoñecelo, avergonzado. Todo ese traballo da cidadanía autoorganizada nos recorda ou debería recordarnos que carecemos aínda de servizos públicos suficientes para coidar da nosa sociedade e iso non deixa de ser unha evidencia do noso fracaso. Non me vai quedar moito tempo nesta primeira intervención para explicar por que non imos apoiar o modificativo de crédito que impulsa o Goberno municipal. Serei sintético agora e tratarei, se me dá o tempo, de ampliar os argumentos na quenda de réplica. Avanzarei 4 razóns. A primeira, cun presente dramático e un futuro cando menos incerto para a maioría social, este modificativo só se ocupa do pasado e, ademais, do peor pasado. É a enésima factura millonaria do vazquismo que temos que pagar. Este non é o modificativo que necesitamos. En segundo lugar, as persoas afectadas polas expropiacións irregulares del Viña non teñen a culpa do que outros fixeron mal no seu día e teñen que cobrar as súas indemnizacións, pero non de calquera xeito, non na situación actual, non vale todo. E a responsabilidade do Goberno era buscar alternativas. E creemos que non se buscaron alternativas ou que non se puxo o suficiente interese en buscar alternativas. Consumir o superávit nesta factura, no canto de dedicalo a políticas de rescate social e reactivación económica, foi unha decisión, como avanzaba o voceiro do BNG, discrecional do Goberno, que parecía boa idea cando a tomaron alá en 2019, tal vez, pero agora non o é, en absoluto. E creo que teñen que explicalo así, sen panos quentes e sen, permítanmo, andrómenas xurídicas. E, por último, señoras e señores do Goberno, transparencia e lealdade. Se pensaban suprimir a partida que reservamos no seu día para recuperar a Solana para o patrimonio público, o mínimo era comunicárnolo. Nada máis de momento. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Martínez. Polo Grupo Popular, señora Gallego. Buenos días a todos los miembros de la corporación, a los que están aquí presentes, a los que están vía telemática, a los trabajadores municipales, a los medios de comunicación y a la ciudadanía en general que nos está escuchando. No me quiero extender mucho porque suscribo las palabras de todos mis compañeros, ¿no?, de lamentar los fallecimientos, desear la pronta recuperación a la gente que todavía está enferma y mostrar la condolencia a las familias de los fallecidos y que en estas circunstancias además no poder acompañarlos. Y por supuesto los agradecimientos a todos los sanitarios, a todo el personal que ha trabajado durante este tiempo, y no quiero extenderme más porque además se ha leído una declaración institucional y que se hará pública y ahí está nuestra posición. Quiero agradecer especialmente las palabras de la alcaldesa y decirle que, desde luego, con nuestro grupo va a contar de aquí en adelante, lógicamente, ¿no? Que estamos en un momento extraordinariamente complicado. Desde el punto de vista sanitario, que estemos aquí ya es un ejemplo de que las cifras, además, indican que estamos superando la pandemia. Pero desde el punto de vista económico, todo apunta a que lo peor está por llegar. Negocios que han tenido que cerrar y muchos que van a tener serias dificultades para volver a abrir la persiana. Momento de unidad, situaciones excepcionales requieren medidas excepcionales y gobiernos y corporaciones valientes. Urge aprobar un plan de rescate social y de reactivación económica. Pedimos voluntad de llegar a acuerdos por parte de todos los grupos para ser lo más ágiles posibles y eficientes para poder aprobar un modificativo con un paquete de medidas tan necesario antes de que termine el mes. Hay que salvar los puestos de trabajo, es la prioridad en este momento, remar todos en el mismo sentido, sin fisuras. Digo todo esto porque este plan es lo que nos gustaría estar debatiendo y aprobando. No voy a hablar de las medidas que hemos propuesto, nuestro grupo, que han sido muchas, y de hecho hemos decidido no presentar ninguna iniciativa económica en este pleno en este sentido porque queremos respetar los tiempos y los acuerdos, simplemente manifestar nuestra voluntad de que se llegue cuanto antes. Pero sí tenemos que lamentar que 11.682.000 euros se traigan hoy a pleno para pagar sentencias en lugar de destinarse a necesidades urgentes, activación de la economía
o servicios e infraestructuras esenciales. Una vez más, debatimos herencias socialistas millonarias. Señor Laje, antes le decía que situaciones extraordinarias requieren gobiernos y corporaciones valientes. Todo el dinero que se pueda invertir en reactivar la economía es poco. Un gobierno valiente habría negociado el pago de las sentencias en plazos, aunque haya que pagar intereses 2 meses más después de 20 años, tampoco supone nada para el ayuntamiento, hay prioridades. O solicitar un préstamo para hacer frente a la sentencia. Nosotros les hemos mostrado nuestro apoyo. En las distintas comisiones de Hacienda debatimos acerca de la obligación de aplicar el remanente y el superávit al pago de sentencias. Se pidió una consulta al Ministerio, dijo que la iba a hacer, luego que no, luego que bueno, que no llegó todavía. Bueno, al final resulta que quedaban 4.400.000 euros de remanente, bueno, pues haciendo ajustes, y esperemos que los podamos aplicar. Les recuerdo que gracias a la llamada Ley Montoro, que por cierto hace 2 años que ya no es ministro, pudieron ya derogarla, se consiguió equilibrar las cuentas de los ayuntamientos y además que en este momento cuenten con 28.000 millones de remanentes. Ante la peor crisis sanitaria, social y económica, ¿qué quiere hacer Montero? Pues confiscar los ahorros. En plena crisis sanitaria y ante la peor crisis social y económica que se avecina, el Gobierno PSOE-Podemos, vía Real Decreto y aprovechando el estado de alarma, pretende apropiarse del dinero de los ayuntamientos que en este momento están necesarios. Esperemos que recapaciten, que escuchen y que los 4,4 millones de remanente, que parece que ahora sobran, podamos destinarlos al Plan de Reactivación Social y Económica. Muchas gracias. Moitas grazas, señora Gallego. Turno para o Goberno, señor Laje. Gracias, señora alcaldesa. En primer lugar, darlle as gracias a señora Martínez, a concelleira de Ciudadanos e voceira, polas súas verbas e tamén, por que non decirlo, porque ao igual que o conxunto dos grupos con moitos menos recursos, pois ten estado todo este tempo aí sin faltar e sin fallar un só día e aportando e facendo que a construción, a política a que falaba a señora alcaldesa na súa exposición previo a este punto, pois esa un pouco máis fácil de defender e de explicar. Ás veces hai consideracións, incluso chanzas, sobre que as persoas poidan ser construtivas ou aporten na política, e eu quero hoxe aquí romper unha lanza, como decía a nosa alcaldesa, porque sexamos capaces de convivir pensando no ben común, a pesar das diferencias ideolóxicas ou as procedencias ben diferentes. Gracias, señor Jorquera. Sin dúbida ninguna, todas as chamadas de atención son sempre tidas en conta e eu entendo o papel que ten a oposición, porque o papel da oposición non é alabar o goberno, tamén é ver aquelas cuestións que son mellorables e vostede, como sempre, creo que ten feito aportacións pois constructivas e, desde logo, que fan posible, ademais, que este goberno camiñe tendo en conta diferentes puntos de vista e sendo sensible ás propostas que trasladan os diferentes grupos municipais, non? Tamén quero facer un apuntamento ao fío do que decía o señor Martínez ao comezo. Eu creo que hai altura de miras, creo que non hai cicatería de ningún tipo. Penso que o que estamos adiante dun punto de orden do día que nos trae aquí por unha realidade que ninguén pode obviar, que dar cumprimento a unha sentencia que é firme. Non son andrómenas xurídicas, señor Martínez. Ojalá fora algún tipo de andrómena, o que é dar cumprimento á legalidade. E este goberno, desde logo, non sei, creo que non se pode poñer en dúbida que cumpra coa legalidade. Desde logo que tamén posibilita mobilizar recursos. Eu estou seguro que vostede, que ven de decir que é importante mobilizar recursos e estar á altura nestas circunstancias, coincidirá comigo que 1,4 millóns de euros da Solana non son agora unha urxencia no exercicio orzamentario 2020. Non quere decir que non podan selo no 21, no 22, no 23 ou en anos sucesivos. Dende logo, no ano 20 e nestas circunstancias non o é. Por lo tanto, creo que decir
poñer en dúbida o cumprimento dunha sentencia xudicial, eu creo que non é ningún tipo de andrómena. Eu sei que o fai, tentando aportar outro punto de vista e desde unha posición constructiva. Nós temos unha lealdade absoluta á cidade da Coruña e, desde logo, somos conscientes de que recuperar espacios públicos é algo ao que deberíamos estar todos obrigados moral e éticamente. Pero tamén somos conscientes de que estamos tratando de sacar adiante un plan de reactivación onde todos os recursos que podamos poñer a disposición, pois, desde logo, son poucos. Nese sentido, creo que estamos na boa dirección e teño que agradecer á señora Gallego, como non pode ser de outro xeito, pois a súa disposición, e teño que dicirlo así, a súa boa disposición, non só con propostas, senón tamén valorando o esforzo que se está facendo para buscar recursos e que podamos canto antes sacar adiante ese plan de reactivación. Estamos en momentos extraordinarios, en circunstancias extraordinarias. O ano 2020 non vai a ser o ano no que se determine ningún tipo de contenda electoral de carácter local, nin estamos a falar de confrontación de proxectos políticos. Estamos a falar dunha realidade a que se espera que todos os representantes políticos estén á altura. E, desde logo, agradécese moito as posicións constructivas e ser capaces de, entre todos, poder sacalas adiante. E isto significa, como non pode ser de outro xeito, un recoñecemento. E un recoñecemento explícito dun goberno en minoría que é consciente que isto podría ser ter outro tipo de traxecto. E o traxecto se pode facer non só porque nos fagamos un esforzo, que é o noso deber como goberno, senón tamén é posible porque os diferentes grupos da oposición están contribuindo a iso. E pode, ao mellor, non ser habitual este tipo de recoñecementos, pero é que é así. Solo estaremos á altura das circunstancias se somos capaces de aparcar os nosos programas de máximos e somos capaces de acadar un acordo de mínimos, un mínimo denominador común, o ser capaces de entender que aí fora están moitos cidadáns esperando que haxa poucas leas e moitos acordos. Por iso, señora Gallego, agradezco especialmente a posición que ten manifestado o Partido Popular ao respecto, porque creo que axuda, tendo en conta que é a alternativa natural, é dicir, a quen está habitualmente en frente do Partido Socialista, tendo en conta a realidade política a cal eu non vou a esquecer, ni mirar para outro lado, sabendo que é así. Pero tamén se demostra se somos capaces de estar á altura dos nosos cargos e das nosas responsabilidades, aparcando os programas de máximos e chegando a posicións onde todos podamos aportar e sentirnos cómodos. Eu agradezco aquí todas as aportacións que se están facendo, a de todos os grupos, tamén a dos que son críticos, sin dúbida ninguna. Moitas grazas, señor Laje. Último turno de 2 minutos, señora Martínez. Ben, a nosa postura neste asunto é favorable á aprobación do modificativo para pagar as sentenzas del Viño. Os feitos e os informes son claros ao respecto. Existe unha sentenza de maio de 2018 do Tribunal Superior de Xusticia de Galicia que obriga ao Concello a pagar as diferenzas entre as valoracións municipais de determinadas expropiacións do Castro del Viña e as fixadas polo dictame feito en 2015. Só de intereses entre as dúas fases, si se deixa a débeda para o próximo exercicio, suporíalle ao Concello desperdiciar máis de 230.000 euros, tan necesarios agora mesmo para paliar as consecuencias sociais e económicas do COVID-19. Por tanto, para Ciudadanos debe pagarse a maior brevidade posible, o contrario sería dunha irresponsabilidade enorme. E xa non porque a Lei de Estabilidade Presupuestaria obriga a atender as débedas pendentes de aplicar ao orzamento a 31 de decembro na conta 413, nin tampouco só polo deber de cumprir e executar as sentenzas, que son motivos legais máis que suficientes, senón porque pagar máis de 230.000 euros anuais só en intereses é un sinsentido, unha irresponsabilidade sabendo o que xa temos en riba a consecuencia desta pandemia. Ante a insuficiencia presupuestaria para o pagamento das sentenzas firmes, proponse o pagamento entre o remanente líquido de tesourería disponible, que inclúe o importe do superávit, e a partida destinada no orzamento para a compra da solana. Incluir esa partida destinada á compra da solana non é renunciar a iso, é un aprazamento temporal perfectamente asumible
e entendible nestas circunstancias. Son 1,4 millóns de euros que, sin dúbida, poden esperar ao próximo exercicio. Un Concello sen débedas pendentes por sentenzas xudiciais que se vexa obrigado a renunciar a cantidades de diñeiro insultantes en intereses de demora non é unha administración forte e responsable para o impacto económico e social que se nos presenta e que será longo. Non podemos tirar máis de 230.000 euros. E pedir un crédito para facer fronte ás sentenzas, permítame a comparativa, é como quen lle rompe a perna a un e despois lle quere pagar unhas muletas. Seguramente nos encontremos con máis herdanzas porque as vai haber. Intentemos remendalas do mellor xeito posible e máis beneficioso para os cidadáns. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Martínez. Señor Jorquera. Grazas. Aproveito esta segunda intervención para anunciar que o BNG non vai dificultar co seu voto a aprobación desta modificación orzamentaria, condicionado, como expresei na primeira intervención, a que se concrete ca máxima urxencia posible un plan de medidas sociais e económicas para facer fronte á crise do COVID-19. Non discutimos que é mellor destinar o superávit a cumplir coas obrigas derivadas de sentencias judiciais que amortizar débeda, porque esa era a escolla inicial cando se iniciou o proceso antes da crise do COVID-19 que desemboca agora nesta modificación orzamentaria. Non discutimos que é mellor destinar o superávit a cumplir cas obrigas derivadas de sentencias judiciais que amortizar débeda, non só porque se trate de cumplir cunha sentenza, tamén é mellor para o Concello por razóns financeiras, dado que os xuros por débedas judiciais son do 3% frente ao 0,7% dos préstamos bancarios. E tampouco nos opoñemos a que se usen con tal fin créditos non utilizados e que dificilmente se ían executar neste exercicio. E quero referirme singularmente ao uso do 1.400.000 euros consignado para a merca de la Solana. Coincidimos en que non é prioritario, máxime neste contexto, pero, ademais, o BNG nunca estivo de acordo con que se contemplase esa operación. Neste pleno defendimos en reiteradas ocasións a cesión ou devolución gratuita ao Concello do Cárcere, dos terreos da Maestranza e tantos outros edificios e instalacións, porque se trata simplemente de que se nos devolva o que é noso e defendemos o mesmo con respecto a la Solana. Consideramos que debe de ter a mesma consideración. Polo tanto, debe ser devolta de xeito gratuito ao Concello ao remate da súa concesión no ano 2027. O ano 2027, non estamos falando do século XXII. No ano 2027 remata a concesión e ten que ser devolta gratuitamente ao Concello. Ben, polas razóns expresadas, o BNG non se vai a opoñer a que se poida sustanciar esta modificación orzamentaria, polo tanto, imos votar a favor. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Jorquera. Pola Marea Atlántica, señor Martínez. Agradezolle, señora Rei, o recoñecemento que fixo ao comezo. Estou de acordo, creo que tanto o conxunto da corporación como singularmente o Grupo Municipal da Marea Atlántica, malia as diferencias, estamos a ser leais e cooperativos e, por iso, neste punto hoxe, malia as diferenzas expresadas ao comezo e que ampliarei agora, non queremos obstaculizar o curso do modificativo e nos absteremos na votación. Lealdade non é submisión, dixolle esta semana o presidente da Comunidade Valenciana ao seu presidente do Goberno, Pedro Sánchez, e estou de acordo, lealdade non é submisión. E lealmente, señor Laje, teño que dicirlle que é unha indignidade impropia de vostede que diga o que dixo sobre o superávit no pasado mandato, cando calquera que teña un mínimo de memoria sabe que nos obrigaron cos seus votos a entregarlle aos bancos o que podíamos ter dedicado a investimentos. Esperaban máis de vostede, francamente. Lealmente, señor Laje, teño que dicirlle que os seus datos de execución non son vos. Estamos en maio, só executaron o 19,2% do orzamento e só o 3,2% do investimento. Lealmente, señor Laje, teño que dicirlle que a liquidación do exercicio pasado, do seu primeiro exercicio, que hoxe ven ao pleno sen debate, tampouco ofrece grandes resultados. Pecharon 2019 cunha execución global do 78,5, 5 puntos menos que en 2015, e cunha execución de investimentos que non chega nin á metade da daquel ano. Lealmente, señor Laje,
teño que recordarlle que o modificativo que deberíamos estar debatendo e aprobando neste pleno é o do Plan de Rescate Social e de Reactivación Económica para sacar a esta cidade e a súa xente da situación na que estamos. E lealmente, señora Rei, teño que decirlle que con 2 concellerías non se sostén un goberno durante 4 anos, e moito menos agora, cos desafíos que temos por diante a consecuencia da crise social e económica agravada pola pandemia. Nada máis. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Martínez. Polo Partido Popular, señora Gallego. Muchas gracias. Bueno, aunque no estamos conformes ni con la forma ni con el fondo de este expediente, entendemos que podría haber otras opciones más valientes, como ya he dicho antes, sin cuestionar, por supuesto, que técnicamente está bien tramitado y que es correcto, que los funcionarios han hecho bien su trabajo. Anunciamos nuestro voto favorable por una única razón. Las deudas hay que pagarlas y no hay más. Nos duele tener que afrontar una vez más una sentencia de más de 12 millones. Parte se ha pagado, pero bueno, hay que recordar que era de más de 12 millones, que me temo que además no va a ser la última. Alguna herencia socialista más llegará y las que empezarán a llegar también serán las del Gobierno de la Marea. Ojalá que con este pago pudiésemos dejar el contador a cero, pero me temo que no va a ser así. Y nos duele más en este momento de emergencia en el que tanta gente lo está pasando mal, con los negocios cerrados y con la incertidumbre de si van a poder abrir. Mucha gente que no tiene ni las necesidades básicas cubiertas. Para nosotros esa es la prioridad, para toda la corporación. Pero bueno, vamos a pasar página y a partir de hoy hay que ser ágiles, eficientes para ayudarles y antes de final de mes poder aprobar un modificativo con el dinero suficiente. No me gustaría terminar sin destacar alguno de los resultados que arroja la liquidación del presupuesto, de la que se va a dar cuenta a continuación. Reparos, es decir, facturas irregulares, sin contrato o sin presupuesto, ambas cosas a la vez. 2014, último año completo del Partido Popular, 1,5 millones de euros. En 2015 ya llegó la Marea, medio año, 5 millones. 2016, la Marea, 14,5. 2017, la Marea, 20,8. 2018, 25 millones, también la Marea. 2019, en junio, llegó el PSOE, 40,1 millones, 40,1. Récord histórico, es verdad, que vienen de contratos, la mayoría del Gobierno anterior. Grado de ejecución de inversiones, 2014, último año completo del Partido Popular, 65,4%, 30 millones de euros. 2015, 60,42%, ya había llegado la Marea, 28 millones, ya empezó a bajar. 2016, 29,8%, 13,4 millones, señor Martínez. 2017, 29,6%, 10,8 millones. 2018, 20,53%, seguía bajando, 25 millones. 2019, que es la liquidación de la que se va a dar cuenta, 21,99%, 9,7 millones ya con el Gobierno socialista desde junio. Creo que poco más hay que decir de los diferentes modelos de gestión. Pónganse las pilas porque ya llevan casi un año. Yo entiendo que también les han dejado una buena herencia el Gobierno anterior, pero no vayamos por el mismo camino que con la Marea. Muchas gracias. Moitas grazas, señora Gallego. Señor Laje, 2 minutos. Gracias, señora alcaldesa. Moi brevemente, en primeiro lugar, para agradecer todas as aportacións, para agradecer os apoios a este modificativo, aínda que sexan apoios con consideracións críticas que pódense entender desde as diferentes ópticas. Tamén quero agradecerlle ao señor Martínez, aínda que tiña máis ou menos transmitido que non estaban de acordo co modificativo, agradezcolle a súa abstención. Desde logo, non debe de sentirse ofendido por o que pasara no mandato anterior. Creo que o Grupo Socialista, ademais, facilitou que se aprobaran os orzamentos en diferentes momentos. É certo que terían millor ou peor entendemento en algúns casos, pero creo que non vale de nada que andemos a remexer permanentemente, non? É dicir, creo que non contribuye. Eu quero quedarme, desde logo, ca aportación leal e positiva, e é así, señor Martínez, quero dicir, tal como dixo a nosa alcaldesa, todo este período é un período onde as circunstancias extraordinarias, ademais, todo o mundo estuvo á altura,
e vostedes tamén contribuíron e colaboraron lealmente, sen dúbida ninguna. O que sí quero é facerlle unha acotación e algo que eu creo que é importante, non? É dicir, facer unha aclaración. Vostede fala das sentencias e sempre está, é dicir, teñen así, hai unhas, é dicir, como, non sei como decirlo, a obsesión ao millor non é a palabra, non, señor Martínez, pero esa teima permanente de falar do vazquismo para todo, é dicir, das sentencias, é dicir, pero as sentencias, eu podo lle poñer un exemplo, mire, dun goberno da Marea, que fai unha expropiación por valor de 186.000 euros para que se poda construir un centro de día. E vai ao tribunal e determina que está mal, que é 1,3 millóns. Concello de Sada, para que non o busque. Que cree que foi o vazquismo tamén o que operou que a sentencia do tribunal expropiatorio levara consigo unha multiplicación case por 10 do coste das expropiacións? Bueno, a ver, creo que hai un intento de protección en términos de xacemento arqueolóxico e hai unha sentencia e unhas decisións que se toman tanto no tribunal de expropiacións como despois se recurre porque non se está de acordo. Podemos atribuir todo o que queiramos, pero se nos cae, señor Martínez. Eu entendo, e vostede seguro que o entende tamén, que 1,4 millóns de euros previstos para a Solana non son urxentes, nin perentorios, nin necesarios entre xuño e decembro deste ano. Por lo tanto, non hai ningún tipo de afrenta. O que hai é realismo. E nese realismo é no que estamos instalados. Cumprir as sentencias firmes, e mobilizar recursos que non se van a utilizar. Non se vai a facer a Tollship no 2020, verdade? Entonces, podemos detraer esos recursos e utilizalos noutra cousa. Non se vai a mercar os terreos da Solana no 2020, pois non será sagrada esa partida porque a Marea se lle ocurrira nun momento determinado no 2017 poñela no orzamento. Por certo, puxeron no orzamento e sigueu no orzamento. Co cal, vir aquí a dar leccións de execución orzamentaria, eu creo que tamén, ás veces, hai que pensar un pouco no que se di. En calquera caso, señor Martínez, eu agradezco moito que se absteñan e que faciliten que este modificativo poda sair sin votos en contra. Moitas gracias. Moitas grazas, señor Laje. Imos proceder á votación, dado que hai 3 concelleiros no seu domicilio. Me escoitan ou imos con retardo? Sí. A ver, un segundo. Pero hai retardo ou non? Con lo que digas tú, no. Ah. Sí. Vale. Sí. Ay, pero está hablando Laje. Todavía. Por el pinganillo sí, ¿eh? Está hablando Laje. Terrible, ¿eh? Señor Martínez, te dice. A ver. Bo día, me escoitan os que están na casa? Sí. A casa sí. Sí, ahora sí. Roberto tamén. Sí. Ben, imos proceder á votación deste punto. Sí. Votamos presencialmente. Vale. Vamos a votar primeiro presencialmente os membros da corporación que se atopan no salón de plenos. Rematada a votación presencial, preguntarelles a vostedes individualmente polo sentido do seu voto. Muy bien. Ben, votos a favor. Moitas grazas. Votos en contra? Abstencións? Ben, señor García. A favor. Señora Sobral. A favor. Señora Cendán. A favor. Venimos a proceder a votar. Ben, pois pecho o micro do ordenador.
escoitar o señor Laje 2 veces é tremendo, pero escoitarse a unha mesma é ainda peor, Ben, queda aprobado este punto. Moitas grazas. Asunto número 3. Asunto número 3, toma de coñecemento da aprobación das liquidacións do orzamento do Concello, do Instituto Municipal Coruña Espectáculos INCE, do Consorcio de Turismo e Congresos, do Consorcio para a Promoción da Música correspondente ao exercicio 2019. Toma de coñecemento dos informes 23 de marzo de 2020, 25 de marzo de 2020 e complementario a este último, o do 30 de abril de 2020, sobre a estabilidade orzamentaria, a liquidación do Grupo Institucional do Concello da Coruña do exercicio 2019 e toma de coñecemento do informe das resolucións adoptadas pola Presidencia da entidade local contrarias aos reparos efectuadas no exercicio 2019. Asunto número 4. Cambio de uso na parcela sita no lugar Castaño de Irís, UNDE, titularidade da Comunidade Autónoma de Galicia, para a construción dunha residencia de maiores. Moitas grazas. Señor Díaz Villoslada, ten a palabra polo Goberno e despois outro turno de 3 minutos o primeiro e 2 o segundo. Adiante. Perdón, mencionar que require maioría absoluta legal. Sí, bo día, señora Presidenta, e bo día a toda a corporación e os medios que nos acompañan e o público que asiste. Bueno, eu creo que mostrar a satisfacción de poder volver nos sentar neste pleno para poder retomar o pulso da cidade, porque a cidade e a cidadanía o que espera que este pleno e tantos plenos e tantas cámaras legislativas sexan en estas circunstancias bueno, pues capaces e quen de construir unha saída esperanzadora non para toda a sociedade en termos sociais e en termos económicos. E o asunto que hoxe presentamos para aprobación pon o foco precisamente na importancia e na relevancia dos dispositivos de recursos e de equipamentos públicos, neste caso sanitarios ou neste caso asistenciais. E en ese sentido, e como figura na proposta que se presenta para este debate, o 30 de abril a Consellería de Política Social da Xunta de Galicia presentara ante o Concello a solicitude para cambio de uso de equipamento privado docente a equipamento público asistencial da parcela a que se fai referencia no lugar de Castaño de Irís para a construción dunha residencia pública de maiores. E a Consellería de Política Social achega o informe correspondente do 14 de abril da Dirección Xeral de Ordenación do Territorio e Urbanismo xustificativo desta posibilidade. Como sabemos, esta parcela atópase bueno, pois parcialmente ocupada cunha edificación que deberá ser demolida e informamos neste sentido que a licencia de demolición xa está concedida á Consellería de Política Social e que conta cunha superficie de 9.652 metros cuadrados. O que pasa é que a parcela está clasificada no Plan Xeral como solo urbano consolidado coa cualificación urbanística de equipamento docente de titularidade privada, polo que a actual cualificación da parcela impediría ou impide destinala a este uso asistencial ao que quere destinar o actual propietario da parcela, que é a Administración Autonómica. O artigo, como sabemos, 42.5 da Lei do Solo de Galicia de 2016 e o correspondente desenvolvemento regulamentario establecen que o Concello Pleno, pois por maioría absoluta, como sinalaba o señor secretario xeral do Pleno, e sen necesidade de seguir o procedimento de modificación do plan, pode acordar o cambio de uso dos terreos reservados a equipamentos públicos por outro dotacional público distinto, sempre que se manteña a titularidade pública ou se destine, como di este precepto, a incrementar as zonas verdes ou os espacios libres públicos. Temos que ter en conta, por outra parte, que corresponde á Dirección Xeral de Ordenación do Territorio e Urbanismo, asesoramento, a emisión dos informes sobre aplicación e interpretación da normativa vixente en materia de urbanismo en Galicia. E este informe do día 14 de abril de 2020, que achega a Consellería de Política Social e que está emitido pola Dirección Xeral de Urbanismo, conclúe que a titularidade pública desta parcela, a propiedade xa neste momento da Administración Autonómica, así como o fin último da mesma, que é o emprazamento dun equipamento público asistencial, residencia de maiores, non pode levarnos a outra conclusión que non sexa entender que sería admisible ese cambio de uso a beiro do precepto sinalado,
atendendo ao fin normativo do precepto e tendo en conta unha interpretación integrada das normas, principio, por certo, tamén destacado no informe da Secretaría Xeral do Pleno. Hai que lembrar que este cambio de uso que se propón non altera as condicións de edificación sobre a parcela, que seguirán a ser reguladas no artigo 728 da norma zonal 8 das urbanísticas do propio Plan Xeral e que, requerindo a maioría absoluta do Pleno, contando co informe preceptivo en termos favorables da Secretaría Xeral desta Corporación, propoñemos precisamente este cambio de uso coas necesarias publicacións no Diario Oficial de Galicia para a súa publicación no Rexistro de Planeamento e as correspondentes notificacións. Entendemos que con estes criterios interpretativos achegados pola Dirección Xeral de Urbanismo é viable este cambio de uso para facer posible este novo equipamento asistencial importantísimo para as cidades dende hai, por certo, bastante tempo. Mais nada, gracias. Moitas grazas, señor Díaz Villoslada. Primeiro turno para Ciudadanos, señora Martínez. Ben, dende xa amosamos a nosa intención de votar favorablemente porque consideramos que son precisamente razóns de interese xeral as que xustifican que no suposto dos equipamentos públicos se estableza ese procedimento excepcional de modificación do planeamento que aquí se propón para poder dar unha resposta rápida ás necesidades dotacionais reais da poboación que poden ser cambiantes no tempo e que a bofé, que agora son moi necesarias, sen ter que acudir a un custoso procedimento de modificación do planeamento, custoso tanto dende un punto de vista temporal polos inescusables prazos procementais como no que se refire ás necesidades de medios técnicos, materiais ou persoais, entre outros, tal e como indica a proposta da Consellería de Política Social. A tal efecto, este pleno pode acordar o cambio de uso dos terreos reservados para equipamentos públicos por outro uso dotacional público distinto, sempre que se manteña a titularidade pública. Neste caso, se ben o PEXOM califica a parcela como equipamento docente de titularidade privada, o certo é que na práctica prodúcese a ese respecto un cambio sustancial da situación pola adquisición de dita parcela por parte da Administración da Comunidade Autónoma de Galicia, formalizada mediante escritura pública de compra-venda o 11 de outubro de 2019. E tal e como Desculpe indica... un segundo, señora Martínez. Por favor, os compañeiros que están na tribuna, si poden baixar un pouco o ton porque se escoita aquí. Grazas. Continúe. E decía, tal como indica o informe do secretario, atópase debidamente xustificado este cambio. Por iso nos votaremos a favor e agradecemos, de paso, a disposición do Goberno local a favorecer o entendemento coa Xunta de Galicia para acadar algo que, sen dúbida, beneficiará aos coruñeses. Agora ben, gustaríame resaltar neste asunto o feito de que sexa a Fundación Amancio Ortega a que aporte a maior inversión neste asunto. Xa o comentamos no seu día, cando se trouxeron a este pleno as inversións nesta cidade nos presupostos da Xunta, que chamaba a atención que a maior inversión da Xunta nesta cidade, 15 millóns de euros, sexa da man da Fundación Amancio Ortega. En calquera caso, evidentemente, benvida sexa, como tantas outras donacións que ten feito nesta cidade para a sanidade, para a benestar social, en escolas infantis e tantas outras que non se fan públicas. A nova residencia ofrecerá 150 plazas públicas para maiores e 140 novos postos de traballo, sen dúbida, unha moi boa nova. Agradecemos que para cando esta nova residencia estea construída xa se teña ben claro como hai que proceder e actuar nas residencias de maiores, que teñamos aprendido da traxedia que supuxo o COVID. O risco non pasou en absoluto, seguimos nunha situación moi grave, con mortes que non podemos normalizar nin asumir como algo habitual. Ata aquí, moitas grazas. Moitas grazas, señora Martínez. Polo Bloque Nacionalista Galego, señora Beira. Sí, moitas grazas, señora alcaldesa. Gustaríame saudar nesta primeira intervención as xornalistas e os xornalistas que seguen este pleno para poder informar, as persoas que nos seguen polo streaming, o persoal do Concello presente e as compañeiras e compañeiros da Corporación. Encantada de volver a vervos. A historia da residencia de maiores é a historia dunha reviravolta da Xunta de Galiza que no canto de querer construir a residencia nun soar cedido de xeito gratuito por este Concello, decide mercarlle á Fundación Hermanos Tenreiro por valor de 2 millóns de euros no terreo onde estaba situada a Gardería Virgen del Carmen. Un momento, agarden. Dixen que construiría a Xunta de Galiza. Teñen que disculpar o meu erro.
O terreo mercouno a Xunta de Galiza e quen vai construir a residencia de maiores é efectivamente a Fundación Amancio Ortega. E isto é o exemplo paradigmático da xestión do señor Feijóo, dunha xestión ineficiente que deixa moito que desexar canto ás súas prioridades. Parécelle unha boa oportunidade patrimonial, e poño as comillas, porque foron as palabras exactas coas que comunicou a Xunta de Galiza o motivo polo que se compraba este soar, pareceulle, polo tanto, unha boa oportunidade patrimonial comprar por 2 millóns de euros un terreo privado porque tiña mellores vistas á ría, e pecho a cita, porque tamén foi outro dos motivos polos que anunciou a Xunta de Galiza a compra deste terreo, para que sexa unha fundación privada que construa unha residencia que, sinceramente, disfrazan de pública e non negamos que vai a ter unha xestión pública, pero ao final o terreo se lle compra unha entidade privada e é unha fundación privada quen a construe. E, por certo, eu pregúntome, con estas citas que acabo de dar de boa oportunidade patrimonial e maiores vistas á ría, que a Xunta de Galiza, unha inmobiliaria para dirixirse con estas palabras ou para argumentar con estas palabras a compra dun terreo. E aínda que vayan a louvar, se louven aquí seguramente, as colaboracións público-privadas no goberno Feijóo para o desenvolvemento dos servizos públicos, e discúlpenme a digresión, pero a mellor colaboración público-privada para o desenvolvemento dos servizos públicos chámanse impostos. E niso, a mal chamada clase política, temos tres cousas que facer. Primeiro, pedagoxía fronte á demagoxa. En estes últimos días estámola vendo e vaya como estamos vendo. E unha fiscalidade xusta e progresiva que creo que esta crise tamén deixou ben á vista. E volvendo ao modelo Feijóo, que tamén se deixa ver nesta operación de compra do soar, o que agora lle temos que mudar a cualificación para a construción dunha residencia de maiores. Por certo, para nós o procedimento sí que é cuestionável, aínda que non imos entrar en disquisicións legais, a nós séguenos chamando poderosísimamente a atención que non lle importe pagar 2 millóns de euros para obter o terreo, pero que pase de financiar a construción e que teña que mediar unha fundación privada. Do mesmo xeito que non lle importa pagar 700.000 euros en curas no Sergas e dalle igual, por moito tuit que poña no Día Mundial da Enfermaría, que as enfermeiras e os enfermeiros do noso país encadenen contratos de horas e días cunha precariedade absoluta, ou que as nais teñamos que trasladar os nosos fillos con 39 graus de febre dun centro de saúde a outro, que, por certo, está a unha certa distancia, porque non se substitúen os profesionais e as profesionais. Como dicimos, é absolutamente incomprensible o que aconteceu con esta compra no momento en que se anunciou, que ademais foi con moi pouca anterioridade a unha visita que tiñan programada co Concello da Coruña no terreo que tiña cedido esta administración. Un terreo de 8.000 metros cadrados o carón do Choac. Non nos opoñemos á obtención dese solo porque sí, senón que nos opoñemos porque había unha alternativa de balde, como dicimos. Nos creemos na colaboración leal entre administracións para a resolución dos problemas da cidadanía. Cremos absolutamente, como dicía a señora Martínez, mais unha cousa é iso e outra cousa é bailarlle a auga a un goberno galego que se atreve a pedirlle ao Concello da Coruña 22 millóns de euros para o desenvolvemento do novo Choac, cando realmente non se acordou da cidade da Coruña, das necesidades sanitarias da cidade da Coruña en 11 anos, cando non se acordou das necesidades dos nosos maiores, dos maiores da cidade da Coruña en 11 anos. Deixo o resto da intervención para o segundo punto porque me pasei de tempo. Moitas grazas, señora Beira. Pola Marea Atlántica, señor Varela. Sí, moitas gracias. Bueno, comezar efectivamente cun saúdo a todos os compañeiros e compañeiras do Pleno e a xente que nos sigue polo streaming e, lóxicamente, tamén as miñas condolencias a todas as persoas e as familias dos falecidos por esta crise do coronavirus e o agradecemento a todas as persoas tamén, traballadoras e voluntarias que terman desta sociedade nestes momentos tan duros. Bueno, indo ao asunto, como xa lle adiantei ao Concelleiro de Urbanismo, onte que pudemos falar por teléfono,
Consideramos dende a Marea Atlántica que o procedemento que se está a seguir non é o correcto, xa que se está utilizando unha vía urbanística excepcional polas prisas da Xunta por motivos electorais. Eu creo que é evidente, a petición é do día 30 do pasado mes, para poder facer un anuncio, outro máis na longa lista de anuncios electorais, ao que nos ten acostumado a Xunta, e intentar ocultar o seu dramático fracaso no modelo de residencias de maiores, da que falaremos máis adiante neste pleno. Bueno, nós non paramos de decilo, os atallos no urbanismo non son nada bons. Esta cidade, por desgracia, xa sufriu demasiados no pasado, e as súas consecuencias, señor Laje, no presente, consecuencias do urbanismo vazquista na maior parte das ocasións, por certo, non? Se non me falla a memoria, xa foi en tempos de Negreira, cando a Xunta falaba de construir unha residencia na cidade. Xa nos tempos de Negreira, antes do mandato da Marea Atlántica. Creo que xa choveu dende aquela, e como co resto das cousas que a Xunta anuncia na cidade, no mandato da Marea Atlántica o único que fixo foron máis anuncios, ningunha realidade. O único paso concreto que se deu ao respecto da cuestión da residencia de ancianos en Eirís nos últimos tempos foi a cesión de terreos que levamos a cabo no noso mandato. Para que? Para que de maneira unilateral e opaca a Xunta decidira mudar o destino da parcela de residencia de maiores e destinalo a ampliación do hospital. E con isto tamén quero evidenciar que hai parcelas actualmente na cidade que consideramos que cumplen as condicións urbanísticas para facer un edificio deste tipo. Por certo, falando de ampliación do hospital, os veciños afectados tampouco souberon nada do último anuncio de acordo feito polo Concello da Xunta nos últimos días. Eu quería facer unha mención a isto e lembrar aos veciños. Esa maneira de actuar non foi a que decidimos e a que acordamos neste pleno nas últimas semanas. Eu creo que é imprescindible que manteñan informados a veciñanza afectada, que está moi preocupada, lóxicamente, pola evolución dese proxecto. Como non iban a estalo cando dependen as súas vivendas deste proxecto. Eu creo que non poden repetir o erro dos últimos meses e deberían de manter unha interlocución constante cos veciños que me confirmaron onte que non saben nada deste último acordo que tomaron coa Xunta de Galicia. Bueno, moi rapidamente vou explicar por que consideramos erróneo o procedemento, aínda que resulta moi loable que a Xunta pretenda cometer unha residencia pública na cidade da Coruña, o procedemento que se sigue non é axeitado, porque a Lei do Solo de Galicia prevé a posibilidade, efectivamente, de cambiar, como dixo o Concelleiro de Urbanismo, excepcionalmente, vía aprobación plenaria o uso de equipamento, neste caso docente, a equipamento asistencial, pero non faculta a Lei do Solo de Galicia para cambiar a titularidade de privada a pública, que é o que se está facendo con este, ou se está intentando con este asunto que se trae a pleno. A posibilidade de cambio de uso se limita aos solos destinados a equipamentos públicos, e non é o caso desta parcela, e non os terreos de propiedade privada. E o feito de que a Xunta de Galicia adquira os terreos non os convirte, por moito que faga un informe, non os convirte por si só en terreos de titularidade pública ou de dominio público. De titularidade pública, sí, de dominio público non. Serán terreos patrimoniais da Xunta, pero non de dominio público. Por lo tanto, entendemos que este procedemento non é adecuado e despois me estenderei un pouco máis na cuestión. Gracias. Moitas grazas, señor Varela. Polo Partido Popular, señor Deus. Hola, buenos días a todos y me alegro mucho de volver a ver a todos mis compañeros aquí en el Salón de Plenos, adherirme a las condolencias por todos los fallecidos por el COVID y unirme a todos los buenos deseos que hemos expresado en este Pleno. Y sobre todo, decir que todos los coruñeses que lo han demostrado hasta el momento tengamos sentidiño en esta desescalada y en la vuelta a la normalidad. Volviendo al tema que nos ocupa, desde el Grupo Municipal del Partido Popular nos gustaría decir que nos encontramos ante la tramitación de un expediente en el que se pone en manifiesto la importancia de la colaboración institucional entre dos administraciones, en este caso la local y la autonómica, a través de la Consellería de Política Social. Debemos felicitarnos todos por formalizar este acuerdo, acomodar el uso de una parcela en el Plan General para adaptarla a las necesidades sociales del momento en el que vivimos. La finalidad del procedimiento que hoy queremos aprobar es alcanzar una actuación administrativa eficaz, bajo los principios de cooperación y colaboración leal entre administraciones, actuando con transparencia y con criterios de eficiencia y servicio a los ciudadanos. Como ya se ha dicho, se trata de acordar el cambio de uso de una parcela que en el Plan General está clasificada como equipamiento docente de titularidad privada por el de asistencial público, y todo ello señalando que ya no es necesaria la obtención de esa parcela, puesto que ya es de titularidad pública.
No quiero extenderme en las justificaciones legales y técnicas que avalan este procedimiento. Se encuentra perfectamente justificado en los informes tanto de la Dirección Xeral correspondiente a la Xunta de Galicia como en los informes municipales de urbanismo y en el preceptivo del secretario del Pleno. Y el cambio de categoría está además avalado por el artículo 47.4 de la Ley 2002 en el momento de aprobación del Plan General, hoy artículo 42.7 de la actual Ley del Suelo. Quisiera señalar también en este momento que el compromiso de la Xunta con la ciudad, reflejada en la colaboración con el Concello, se ve ampliado con esta nueva residencia para la tercera edad en Eirís. Ni que decir tiene el merecido reconocimiento a la Fundación Amancio Ortega, que financiará la construcción con 15 millones de euros. Se pondrán a disposición de los ciudadanos 150 nuevas plazas públicas para mayores y se crearán más de 140 empleos. Con estos datos, la Xunta, desde 2009, habrá ampliado las plazas públicas en nuestros mayores en la ciudad en un 138%, de 271 a 646. La ubicación de esta parcela adquirida por la Xunta posibilita pasar, además, de 8.000 metros cuadrados a 9.652, por lo que se podrá disponer de más espacios libres y zonas ajardinadas para el disfrute de los usuarios. Además de esto, la Xunta ha solicitado al Concello que la anterior parcela municipal pueda ser utilizada para implantar cualquier tipo de equipamiento público, con la adaptación del convenio suscrito por ambas administraciones. Está previsto situar el nuevo edificio de investigación científica, el INIVIC, asociado al nuevo CHUAC. Nos encontramos, pues, ante un trámite necesario para facilitar la implantación de un servicio público, como es en este caso una residencia para prestar asistencia a nuestros mayores. Es este fin público el que legitima y justifica el interés general y, por tanto, lo que ampara debidamente el cambio de uso propuesto para esta parcela, respondiendo con esta tramitación a la adaptación urbanística necesaria en respuesta a las necesidades sociales. Anunciamos, por ello, el voto a favor de nuestro grupo municipal. Moitas grazas, señor Deus. Pechando esta primeira quenda polo Grupo Socialista, señor Díaz Villoslada. Sí, grazas. Respecto de cada unha das intervencións, agradecer o posicionamento de Ciudadanos, lembrando o interese público, evidentemente, que legitima, do punto de vista, xa non falo social ou asistencial, sino legal, a este cambio de uso. E é certo, como señalaba a señora Beira, que había unha parcela en Curramontes con Inés de Castro, cedida por parte do goberno anterior, inicialmente para esta finalidade, e anuncia a Xunta de Galicia un cambio de parcela, fai a adquisición desta nova parcela, esa é unha cuestión de responsabilidade patrimonial da propia Xunta de Galicia. E, en ese sentido, o que si nos traslada tamén é que ese cambio se motiva porque, precisamente, a parcela inicialmente cedida terían interese en incluíla no proxecto de ampliación do Hospital Xeral da Coruña, da ampliación do CHUAC, para darlle un novo edificio de investigación ao INIVIC. En ese sentido, a nós tamén chamou a atención en aquel momento que el cambio de parcela imprevisto, porque contábamos inicialmente coa que estaba cedida, que estaba pendente de formalizar esa cesión, non estaba formalizada completamente a cesión, e nós adianto que sí, e xa dixemos en anteriores ocasións, que sí que estábamos dispostos e nos parecía razonable que esa parcela que estaba cedida se cambie de uso para dotar dun novo soporte e dun novo edificio ao INIVIC da Coruña, porque é un centro de referencia. Non estamos, señor Varela, como lle comentaba en algunha ocasión, a vista dos informes emitidos en ningún tipo de atallo urbanístico. Existen, senón, non traeríamos, lóxicamente, esta proposta a este pleno para cadar, ademais, unha maioría absoluta, ningún tipo de atallo desas características a que fai referencia, visto os informes tanto da Dirección Xeral de Ordenación do Territorio e do Urbanismo como da Secretaría Xeral do Pleno. Con esa interpretación integradora das normas, si a literalidade da norma está clara, non hai nada que interpretar, pero, efectivamente, cando se produce unha situación destas características é cando hai que levar adiante a labor hermenéutica necesaria, e en ese sentido están emitidos os informes preceptivos para este pleno, lembrándose, ademais, a función social da propiedade que tamén o propio planeamento urbanístico, conforme ao artigo 33.2, en canto a esa función social da propiedade, ten que observar.
Bueno, eu prefiro non abundar moito nos atallos urbanísticos. Onte na propia Xunta de Goberno local tivemos a ocasión, de levar unha serie de expedientes de revisión de oficio da compra dunha serie de pisos. Creo que, non imos, eu creo que a entrar neste debate. E quería facer unha consideración de que actualmente, e efectivamente, estamos en conversas coa Xunta de Galicia para estructurar o convenio de colaboración para a ampliación do novo hospital. Ese convenio que se está a traballar e que aínda non está pechado, porque se dará conta de que ten que haber un traballo técnico interno para poder organizar os compromisos e as obrigas de cada administración en ese convenio, non supón en ningún caso a definición do proxecto. O proxecto vai ter que ser licitado polo Sergas e en ese proceso de licitación, incluso no prego previo para esa licitación, hai o compromiso por parte da Xunta de Galicia de sometelo a ese proceso de participación coas asociacións de veciños, tal e como a Xunta de Galicia asumiu en reunión conxunta cos veciños e con este Concello a final do mes de febreiro. Eu o que si lle pediría á Xunta de Galicia que este esforzo de cesión de parcelas que fai o Concello, tanto para o NIBIC como, neste caso, para a residencia maiores, sexa efectivo nos mellores prazos posibles, porque temos que lembrar como as residencias de maiores en Galicia, as 7 residencias de maiores en Galicia para 7 cidades galegas levan esperando 7 anos. E, en ese sentido, pedímoslle ou exixímoslle á Xunta de Galicia que con estes compromisos municipais a residencia de maiores da Coruña, sempre importante, pero moito máis importante nestes momentos, pois vaya adiante coa maior celeridade. E pola nosa parte, máis nada. Gracias. Moitas grazas. Temos o último turno de 2 minutos, señora Martínez. Moitas grazas, señora Beira. Ben, como dicía na miña primeira intervención, creemos efectivamente nesa colaboración leal entre administracións, pero tamén lle pedimos a este Goberno local que sexa firme cunha Xunta de Galiza que, como dicía, recorta e recortou constantemente en servizos sanitarios na nosa cidade e nós consideramos que é unha vergoña que pida que o Concello da Coruña poña 22 millóns de euros para o desenvolvemento do novo CHUAC. Ese novo hospital que nós seguimos dicindo que é unha cortina de fume que para o único que serve é para que non falemos da realidade diaria dos nosos servizos de saúde e de como non se substitúen profesionais na atención primaria, como se deixan morrer os servizos como os centros de orientación familiar na nosa cidade ou como pechan plantas enteiras nos hospitais da cidade. O Goberno local non debera aceptar as condicións que pon o Goberno do señor Feijóo, que, como dicía antes, se decata agora, 11 anos despois de que ten presa por construir o novo hospital e a quen presiona é ao Goberno local ou porque na cidade haxa unha nova residencia de maiores e por iso apremia o Goberno municipal para que os trámites sexan o máis breve posible. Decátase agora de que o único que dá vendido na nosa cidade despois de 11 anos é unha pasarela a un centro comercial que 5 meses despois ten que repararse. Non compartimos o modelo de construción de edificios e servizos públicos por parte dunha fundación privada. Creemos que o ten que facer a Administración Pública, nin con que se optase pola oportunidade patrimonial no canto da cesión do terreo por parte do Concello. Porque ese terreo que agora se quere destinar ao INIBIC e ese hospital espello cortina de fume para nós, desde logo, pode construírse noutras zonas da cidade que tamén son públicas e nós así o temos proposto. Mais como estas dúas cuestións non son de competencia municipal, nin están na man desta corporación e moito me temo que non teñen volta atrás, e dado pois que só se trata da modificación do planeamento, absterémonos neste punto de orde do día. Moitas grazas, señora Beira. Señor Varela, 2 minutos. Bueno, dende a Marea Atlántica non nos imos opoñer a este cambio de uso porque a finalidade entendemos que é positiva, pero non podemos votar a favor porque, como xa dixen, consideramos que o procedemento é incorrecto. E foi un procedemento elexido, creo eu, señor Villoslada, para acelerar os trámites, o que deixa
a parcela nunha situación incerta porque consideramos que non blinda a natureza pública da mesma. E teño un exemplo que ademais está de actualidade que falamos hoxe mesmo e é o que sucedeu coa parcela da Solana, que eu creo que é un bo exemplo bastante gráfico porque se asemella en gran medida o que estamos facendo aquí. Non fai tanto tempo en que o Concello e a Xunta de Galicia se puxeron de acordo para mudar de maneira regular no proceso de aprobación definitiva do Plan Xeral a natureza desa parcela. E se fixo con un simple cambiazo, poñendo onde poñía público, poñendo privado, con un rotulador vermello. E, por certo, efectivamente, tamén coa connivencia da Xunta nese momento. O coñecemento e a connivencia. Por lo tanto, a min que a Xunta, ou a nós que a Xunta este presentando un informe que avala este procedimento, pois non nos dá ningunha credibilidade, non? Bueno, pois, eso que foi tan solo executalo levou un instante. A Marea Atlántica lle levou prácticamente 2 anos de trámites revertilo e blindar a natureza pública desa parcela. E, efectivamente, agora ese carácter público está blindado. É iso que lles pedimos, que fan as cousas ben, porque o urbanismo non se fai a golpe de anuncios electorales. E, señor Villoslada, teño que dicirle tamén que cite ou que intente poñer no mesmo nivel o urbanismo vazquista e as decisións que se tomaron no pasado, como o tema da Solana e o cambiazo, co tema do concurso de compra de vivenda me parece unha tomadura de pelo, eu teño que decir, señor Villoslada, porque, entre outras cousas, na cuestión do concurso de compra de vivenda, eu mesmo pedín disculpas por un erro administrativo. Nun procedimento que o que pretendía era aumentar o patrimonio público de vivenda do Concello. Eu non escoitei a ningún representante socialista pedir disculpas polo Conde de Fenosa. Aínda non o escoitei a día de hoxe. Un procedimento irregular, ilegal, que lle costou a este Concello 3 millóns de euros e lle podía ter costado 60 millóns de euros. Por lo tanto, non me parece nada xusto que vostede intente comparar a nosa herencia urbanística coa vazquista. E, señor Laje, xa remato. Eu entendo que lle gusta reescribir, que adoita reescribir o pasado. Se o porto desta cidade e a Solana non son privadas, a día de hoxe, é pola xestión, pola manifestación popular, pola presión popular e pola xestión que o Goberno da Marea Atlántica fixo no pasado mandato. Moitas grazas, señor Varela. Turno para o Partido Popular, señor Deu. Muchas gracias, señora alcaldesa. Señora Beira, la verdad es que nunca me defraudan sus intervenciones y no va a parar de largar, como siempre, los mantras continuos sobre la sanidad pública. ¿Quiere que hablemos de la sanidad pública? Pues le voy a dar yo unos datos que tenía aquí preparados. Tenemos 3.547 profesionales más que cuando el PP llegó a la Xunta de Galicia. Tenemos 520 camas más para atención a los pacientes, 1.013 enfermeras más y un 37% más de quirófanos. ¿Saben lo que pasó ustedes en el año 2008, 2009, 2010, cuando llegó el Partido Popular a gobernar en este país? 22% de paro, déficit del 9%. ¿Qué déficit va a tener España ahora del gobierno que ustedes son socios? ¿Qué deuda pública va a tener? ¿Cuál será la bajada del PIB? ¿Van ustedes a apoyar los recortes que va a hacer el nuevo gobierno al que ustedes apoyan? A ver si cambiamos un poco todo lo que decimos y entramos a comentar la realidad alguna vez. Señor Varela, me sorprende también que ponga como ejemplo el urbanismo que usted realizó en sus años de gobierno de la Marea, sobre todo por la colaboración público-privada, que tuvo un claro ejemplo en esos pisos que todavía están y que hoy salen todavía en la prensa. Y resulta que ahora se acusa a la Xunta de Galicia de comprar un suelo privado para ponerlo a disposición del interés público. Eso es de lo que se acusa a la Xunta de Galicia, de aumentar el patrimonio público en la ciudad. Yo es que la verdad no lo entiendo. Pero si lo que venimos aquí es hacer política y estamos hablando en clave de elecciones, le voy a dar también unos datos de cuáles son las inversiones de la Xunta en la ciudad. La Xunta es la administración que más invierte en la ciudad, más que el Estado y más que la Diputación y que el Ayuntamiento juntos. La Xunta ha puesto en marcha 3 escuelas infantiles públicas, Eirís, Montealto y Sariñeira, con 246 plazas públicas. Multiplicó por 4 las ayudas a la dependencia, duplicó las horas de ayuda a domicilio, invirtió 3,6 millones de euros en 2 centros de día, en Eirís y Montealto. Y la Xunta destina más de 12 millones de euros anuales a prestaciones sociales en la ciudad, Risga, ayuda a domicilio e inclusión social. Y tiene marcha en proyectos como el nuevo CHOAC,
el CEP de Novo Mesoiro, el Centro Amizar o las viviendas sociales. Y ya estaría rematado el Centro de Salud de la Falperra si no fuera por el desastroso herencia que hemos recibido del anterior gobierno de Marea Atlántica. Entonces, hablemos de las realidades. O sea, no contemos a los ciudadanos una película que no se sostiene por ningún lado, porque ustedes hablan, pero no aportan absolutamente nunca ningún dato. Nunca ponen encima de la mesa ningún dato. Entonces, hay que ser prudentes con las críticas, que sí es que son necesarias, nadie lo pone en duda, pero sí son constructivas. Pero lo que no se puede consentir es lanzar consignas partidistas continuamente manipulando la realidad, que es exactamente lo que ustedes pretenden siempre con todas sus intervenciones. Muchas gracias. Gracias, señor Deus. Señor Díaz Villoslada. Sí, brevemente, insisto, porque si no, non estaría esta proposta aquí, entendemos, sin ninguna dúbida, que a proposta absolutamente responde a legalidade urbanística nos termos nos que están pronunciados os informes e que facía referencia. Hai un plus sobre esa legalidade urbanística que é a legitimidade incluso social acrecentada nestes momentos de crise sanitaria para tratar de que as administracións con competencias en materia sanitaria ou en materia, en este caso, de residencias de maiores non teñan máis excusas para non levar adiante os equipamentos públicos e de xestión pública que deben levar adiante, e en ese sentido diremoslle, e evidentemente a Xunta de Galicia, que este compromiso municipal é que para que efectivamente e dunha vez despois de tantos anos esta nova residencia vexa luz por fin na Coruña, e en ese sentido eu creo que máis alá, bueno, pois dos debates partidistas que son lexítimos e normais, eu creo que o contexto actual e esta proposta que non ten dúbidas de legalidade o razonable é que vaya adiante dentro do marco urbanístico. Por certo, quería comentarlle, señora Beira, a mí me chama un pouco a atención chamarlle cortina de fume a necesaria ampliación do Hospital da Coruña. Eu creo en ese sentido que se equivocan, o digo con todo o respeto. Nos, o modelo de convenio que estamos a traballar coa Xunta de Galicia é o que está a traballar coa Xunta de Galicia e o que está a desenvolver o Concello de Pontevedra, e en ese sentido creemos que a vía urbanística do proxecto sectorial de incidencia supramunicipal, xa adianto, pode ser a mellor vía de traballo. Discutiremos, evidentemente, os compromisos financeiros que a Xunta de Galicia quere establecer nese convenio, pero, bueno, é o que estamos a traballar nestes momentos. Insisto que o proxecto terá que ser consultado ou sometido a un proceso de participación segundo os compromisos adquiridos polo propio Sergas coas asociacións de veciños. En definitiva, eu creo que por parte do Concello, por parte da Alcaldía, se están poñendo todas as bases necesarias para desbloquear moitos dos proxectos que nesta cidade non saían adiante, non vou dicir por culpa de uns ou de outros, pero non salían adiante, nin en materia asistencial, nin en materia de infraestructuras. Eu creo en ese sentido que tratamos de buscar as mellores solucións desde a lealdade institucional, e en ese sentido entendemos que habilitar esta parcela é unha urxencia social que ten esta cidade. Mais nada, gracias. Moitas grazas, señor Díaz Villoslada. Imos proceder á votación deste punto. Primeiro, os que estean presencialmente no salón de plenos, e posteriormente preguntarei polo sentido do voto dos concelleiros que están telematicamente. Votos a favor? Moitas grazas. Votos en contra? Abstencións? Moitas grazas. Vota o señor García. Señor García. A favor. A favor. Señora Sobral. A favor. Señora Cendán. A favor. Ben, moitas grazas. Queda, por tanto, aprobado este punto ao ter a maioría absoluta do Pleno. Moitas grazas. Neste momento, imos facer unha parada de aproximadamente 15 minutos para que os servizos de limpeza procedan á desinfección e ventilación deste salón de plenos. En aproximadamente 15 minutos retomamos a sesión. Moitas grazas. Poden abandonar o salón.